Consternación en Porto do Son polo falecemento repentino do concelleiro Manel Deán. Tiña 59 anos. Era responsable na actualidade das áreas de portavocía, réxime interior e persoal e administración. Formaba parte da corporación dende 2011. Que tal, saudos? Preocupación na Pobra ao rexistrarse de madrugada dous novos incendios en colectores no centro urbano. Primeiro rexistrouse un na rúa María Mariño e despois outro na rúa Unión. Non é a primeira vez que se producen este tipo de lumes intencionados en varios puntos do municipio. A Garda Civil e a Policía Local da Pobra traballan xa sobre diversas liñas de investigación para dar co autor ou autores destes feitos. Sanxenxo reforzará a súa seguridade e a coordinación entre corpos durante os meses de verán. Esta mañá celebrouse no Concello a Xunta Local de Seguridade. Garda Civil e Policía Local traballarán de forma coordinada para atender as necesidades durante todo o verán, en especial nas xornadas onde haxa eventos festivos ou deportivos multitudinarios. Comisións Obreiras presentará un recurso contencioso administrativo contra os orzamentos do Concello de Pontevedra para este 2024. Denuncian que as alegacións que presentaron ás contas foron resoltas cunha resolución de alcaldía cando, segundo aseguran, correspondería que foran votadas en pleno. Critican tamén a escasa información que o goberno local proporcionou ao Consello Económico Social Pontevedrés sobre estas contas. Esta fin de semana a hostalería do Grove enxalzará o bonito. Varios restaurantes do municipio ofrecerán diferentes preparacións con este peixe como protagonista nunhas xornadas organizadas por Engrobes. Para ir abrindo boca, hoxe celebrouse unha degustación no Obradoiro de Hostalería da Lanzada. No acto enxalzáronse os beneficios gastronómicos e saudables do bonito. En Ribadumia xa está en marcha o mes da diversidade. A Asociación Gotas deseñou para este mes de xuño unha completa programación coa que reivindican respecto e tolerancia para o colectivo LGTBI+. As actividades arrancarán este domingo cunha andaina de convivencia polo río Umia. Por diante, propostas culturais e educativas que terán como prato forte a Ruada das Gotas o vindeiro sábado día 15. E hoxe quedou tamén resolta a última incógnita que faltaba por saber do cartel do Costa Feira. A banda estadounidense Black Eyed Peas será encargada de abrir o festival do Polígono de Nantes en Sanxenxo o 24 de xullo. Temos máis datos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Sanxenxo reforzará a súa seguridade e a súa coordinación entre corpos durante os meses de verán. Esta mañá celebrouse no Concello a Xunta Local de Seguridade ás portas do desembarco na vila de milleiros e milleiros de turistas. Garda Civil e Policía Local traballarán de forma coordinada para atender as necesidades durante todo o verán, en especial nas xornadas onde haxa eventos festivos ou deportivos multitudinarios. No encontro destacouse tamén a reducción nos últimos meses do número de infraccións neste municipio. Sanxenxo prepárase para un novo e intenso verán no que desembarcarán no municipio milleiros de persoas. A vila pasa de apenas 18.000 habitantes a superar os 100.000, o que supón tamén todo un desafío dende o punto de vista da seguridade. Esta mañá tivo lugar a Xunta Local de Seguridade presidida polo alcalde e o subdelegado do Goberno en Pontevedra. Un encontro productivo no que se amosou unha boa sintonía entre os corpos para facerlle fronte á campaña. Vamos seguir tendo unha boa colaboración por parte da Garda Civil a través da subdelegación do Goberno e, por outro lado, que estou contento de como vai a ser este verán, como vai a estar organizado todo o verán aquí. Falouse de todo, estou contento deso. Por lo tanto, eu podo decir unha vez máis que Sanxenxo é un lugar seguro. O subdelegado do Goberno entende a seguridade nunha vila como Sanxenxo como un elemento fundamental tamén para o sector turístico, polo tanto tamén para a economía local. Abel Losada destaca a boa disposición entre os corpos, no caso da Garda Civil, co reforzo preciso. Dende o Concello se plantexaron, digamos, ese incremento das necesidades fruto do incremento da poboación, e a Guardia Civil manifestou a súa disposición. Creo que o coronel está aquí con nós para, digamos, reforzar na medida dos efectivos dispoñibles, indudablemente, pois as necesidades do Concello en termos xerais durante todo o período veraniego. Ademais, ese reforzo será especial en momentos puntuais, coincidindo coa celebración de eventos de tipo festivo ou deportivo de carácter multitudinario, entre eles unha concentración de motos en setembro ou o Festival Costa Feira. Aí pedimos tamén un maior
control por cousas que vimos o ano pasado na propia autovía do Salnés, non vai haber ningún problema, vai haber máis reforzo aí, lóxicamente. Policía Local e Garda Civil coordinaránse, polo tanto, para conseguir dar resposta a todas las necesidades. Nosotros hacemos un análisis de las necesidades y vamos a intentar hacer un esfuerzo especial, tanto reforzando las capacidades que van a estar aquí trabajando de forma diaria, 24 horas, 7 días a la semana. Por outra banda, na Xunta Local de Seguridade desta mañá destacouse tamén a reducción de infraccións neste municipio, que neste último cuadrimestre amosan unha baixada do 7,5%. Vamos agora con esa noticia de portada: consternación en Porto do Son polo falecemento do edil Manel Deán, responsable na actualidade das áreas de portavocía, réxime interior e persoal e administración. Tiña 59 anos. Manel Deán falecía esta mañá de xeito repentino, deixando un gran baleiro no concello de Porto do Son. Dende que se coñeceu a tráxica nova, non deixaron de sucederse mostras de cariño a través das redes cara a súa familia, amigos e compañeiros. Formaba parte da Corporación Municipal dende o ano 2011, primeiro nas filas de Alternativa Veciñal de Porto do Son, para posteriormente integrarse nas do Partido Popular. Durante estes anos foi un dos pesos pesados do grupo de goberno, axudando os populares a revalidar as maiorías absolutas de 2015, 2019 e 2023. Foi edil de Cultura, Turismo ou Medio Ambiente, entre outras carteiras, destacando o seu traballo na promoción turística do municipio, dándolle un pulo importante a eventos hoxe consolidados, como é o caso da Feira Celta ou a carreira Simpson 10K. Os seus restos mortais están a ser velados no tanatorio municipal. O seu funeral será mañá xoves ás 4:30 da tarde na igrexa de San Sadurniño de Goiáns. Descanse en paz. Preocupación a Pobra ao rexistrarse de madrugada 2 novos incendios en colectores no centro urbano. Non é a primeira vez que se producen este tipo de lumes intencionados en varios puntos do municipio. O primeiro dos lumes producíase ás 3 da madrugada nun contedor da céntrica Rúa María Mariño en pleno casco urbano da Pobra. Apenas unha hora despois de apagar as lapas, os bombeiros do Parque de Ribeira recibían un novo aviso doutro contedor de lixo ardendo nunha zona próxima, na Rúa Unión. Trátase a todas luces de accións intencionadas e repetidas, posto que hai varias semanas o lume calcinaba por completo 4 contedores na Rúa Fernández Varela. Días antes tamén se rexistraban incendios en varios contedores das rúas do Castelo, San Roque e Rafael Dieste. É o quinto episodio que se repite, e ademais sempre co mismo modus operandi, non? O sea, son incendios que se provocan a horas nas que habitualmente a xente non anda pola rúa, pois de madrugada sobre as 2 ou 3 da mañán. A Garda Civil e a Policía Local da Pobra traballan xa sobre diversas liñas de investigación para dar co autor ou autores destes actos, que ademais da alarma social xeran importantes gastos ao concello. Os contenedores son pezas que non son baratas, son caras, evidentemente tamén hai un coste aí de material. De todas formas, en este caso, o que realmente máis nos pode preocupar é as consecuencias que pode ter en un momento determinado que estes incendios pois acaben afectando a outros sitios, non? En este caso, bueno, hoxe de madrugada, pois foi o meu coche precisamente ali ao lado da miña casa, e o coche da miña muller pois estaba ali arrimado aos contenedores. Hubo suerte, porque un veciño pois si actuou xa enseguida e chamou e, bueno, enseguida se apagou o lume. Pero si chega a queimarse o coche, estaríamos agora falando dun episodio con características máis dramáticas. As forzas de seguridade agardan que nas próximas semanas se produzan avances para identificar os autores e poñer fin a estes sucesos que manteñen en alerta a veciñanza. E damoslles conta agora da intervención dos equipos de emerxencia que tiveron que reanimar na tarde de onte a unha muller que sufriu unha parada cardiorrespiratoria cando se atopaba bañando na praia de Suigrexa, en Porto do Son. Foron os propios bañistas que se atopaban nese areal os que deron a voz de alarma ao observar o corpo da muller flotando no mar e tamén os primeiros en atendela. Rapidamente se activou un operativo de emerxencia e a tu lugar desplazáronse efectivos da Policía Local e da Garda Civil, así como tamén persoal sanitario do 061 que se encargou
necesitou da súa reanimación. Foi desprazado tamén o helicóptero medicalizado do 112 encargado de trasladar a muller de 76 anos e veciña da localidade ata o Hospital Clínico de Santiago unha vez estabilizada. Comisións Obreiras presentará un recurso contencioso administrativo contra os orzamentos do Concello de Pontevedra para este 2024. O sindicato denuncia que as alegacións que presentaron as contas foron resoltas cunha resolución de alcaldía cando aseguran correspondería que foran votadas en pleno. O sindicato critica tamén a escasa información que o goberno local proporcionou ao Consello Económico Social Pontevedrés sobre estas contas. Antes de presentalas, tan só lle trasladaron, din, un folio cunha listaxe de ingresos e de gastos. Precisamente, mañá está prevista unha nova reunión deste órgano e Comisións Obreiras entregará un informe sobre os indicadores socioeconómicos do municipio de Pontevedra. Un documento que fai unha fotografía do tecido empresarial pontevedrés con empresas moi pequenas. Apuntan que máis do 83% das empresas do concello teñen 2 ou menos traballadores e que só hai 4 empresas de máis de 250 empregados. Unhas características que aseguran facilitan a precariedade laboral. Con intención de que se debata, se non nesa reunión, nunha próxima reunión, para que todo o mundo teña tempo para estudialo e ver si a partir de este informe que presentamos somos capaces de, entre todos os que conformamos o CES, ou a maioría dos que conformamos o CES, chegar a un diagnóstico da situación e a partir de aí ver que medidas se poden impulsar. E máis cousas, hoxe, 5 de xuño, conmemórase en todo o mundo o Día do Medio Ambiente. Para celebralo, a Xunta organizou unha xornada de convivencia no Parque Natural de Corrubedo que contou coa presenza da conselleira de Medio Ambiente. O Parque Natural do Complexo Dunar de Corrubedo e as lagoas de Carregal e Vixán foi escenario hoxe dunha xornada de convivencia con persoal dos parques naturais de toda Galicia. O obxectivo deste encontro, organizado co gallo do Día Mundial do Medio Ambiente, era crear un espazo onde os axentes encargados de protexer e preservar estes recursos naturais puideran intercambiar experiencias ao tempo que poñer en valor o seu traballo. A conselleira de Medio Ambiente, que presidiu a xornada, destacou o esforzo inversor que está a realizar o seu departamento para a mellora dos parques naturais, non só con actuacións na súa contorna e dotación de servizos, senón tamén coa reintroducción de especies de flora e fauna ameazadas. Fixemos obras recentes nos aparcadoiros de Olveira e do Vilar para facilitar tamén que as persoas se acheguen ao lugar, e aquí temos a nosa tartaruga, a europea, que comenzamos con 3, xa temos microchipadas 50, pero temos sobre unhas 130. Tamén son traballos que facemos con grupos de investigación, son traballos que facemos a universidade. En total, uns traballos están concluídos, outros continúan e, como vos dicía, 460.000 euros entre este ano e o próximo. Na actualidade, o 42% do territorio galego está amparado por algunha figura de protección, mentres que o 12% da superficie da comunidade está incluída na Rede Natura. Daí a importancia de compatibilizar a súa preservación cun uso público sostible. En este Día Mundial do Medio Ambiente, o BNG aproveitou para poñer sobre a mesa unha das prioridades que marcará o traballo de Ana Miranda como eurodeputada, a rexeneración integral da ría de Pontevedra. Dende o miradoiro do Paseo Peonil a Marín, os nacionalistas pediron unha gran movilización nas eleccións europeas deste domingo. O obxectivo, encher as urnas de papeletas do bloque para frear en Europa o negacionismo climático que din practica o Partido Popular. Poñer en valor este espacio natural que é unha xoia e que unha das rías mellores do mundo e que nos ten que dar moitísimas alegrías desde o punto de vista de xeneración de emprego, de calidade de vida e de loita tamén pois por poñer en valor o noso territorio. Que a Xunta do Partido Popular está abandonando os bancos marisqueiros, non está facendo unha semente, non está saneando, non está empregando os fondos europeos como tería que ser para rexenerar as rías, e no Día Mundial do Medio Ambiente
ambiente, menos altri e máis saneamento das rías galegas. Practica o negacionismo climático como na práctica fai o goberno do Partido Popular. E a todas as persoas que queren cuidar o medio ambiente, que queren que haxa realmente un modelo que sexa sustentable, que saben que o futuro pasa por cuidar o noso territorio, por poñer en valor proxectos sustentables, o próximo domingo 9 de xuño a súa papeleta ten que ser a do BNG. Porque a papeleta do BNG é unha papeleta que defende con feitos que hai que cuidar o noso medio ambiente, que hai que regenerar as rías, que hai que retirar ence da ría de Pontevedra, que non se poden impoñer proxectos megacontaminantes como o de Altri en Palas de Rei. Black Eyed Peas actuará no Festival Costa Feira en Sanxenxo o vindeiro 24 de xullo. Máis datos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Lousame aproba unha declaración institucional en pleno para solicitarlle á Real Academia Galega que se lle dedique o Día das Letras Galegas do 2026 a Cernadas de Castro, tamén coñecido como o cura de Fruime. Unha figura de enorme importancia como un dos precursores do galeguismo e defensor da nosa lingua e da nosa cultura. O acordo unánime de todos os grupos con representación municipal no último pleno permitiu a aprobación a proposta do Bloque Nacionalista Galego dunha declaración institucional para propoñerlle á Real Academia Galega a candidatura de Diego Antonio Cernadas de Castro, o cura de Fruime, como homenaxeado no Día das Letras Galegas de 2026. Creo que si somos capaces de conseguir que os académicos recoñezcan a figura de Cernadas de Castro, entre toda a corporación, que sí que podemos conseguir que se xa homenaxeado. Non entendo por qué non se lle dá precio a Cernadas de Castro. Nos, evidentemente, vamos a votar a favor da moción. Igual que se concede a outros, porque se discrimina unha persona como Cernadas de Castro. Non o entendo ni non comparto. A alcaldesa Teresa Villaverde insistiu en que se trata dunha reivindicación de vello do concello. E a Real Academia, esta persona que lle está falando, va a as Pintes e volverá a ir, vale? Ao mellor, se este señor non fose sacerdote, mellor xa tiño recoñecido. O Concello encargarase agora de elaborar un informe sobre a figura do cura de Fruime e a súa importancia como precursor do galeguismo, que lle será remitida á RAC. Ademais, tamén se solicitará unha reunión co presidente da Academia para trasladarlle esta petición, que agardan desta vez produza o efecto agardado. Pollo prepara un paquete de medidas para impulsar o emprendemento a beiro das variantes xacobeas. O Concello porá en práctica varias iniciativas que contemplan, por exemplo, a axilización dos trámites, a creación dos puntos de información ao peregrino e ao emprendedor ou a ampliación da estrategia Novo Camiño. Aproveitar todo o potencial das variantes xacobeas para crear riqueza e emprego é un dos obxectivos que persegue o Concello de Poio. Tanto é así que o Goberno local está a deseñar un paquete de medidas para apoiar o emprendemento ao seu redor. E o que buscamos é que eses novos proxectos de futuro pois nazcan con demandas reais que temos no noso Concello. E por eso estas jornadas a intención que teñen é esa, que escoiten as experiencias que están surdindo noutros concellos xa sobre o camiño, experiencias dos propios peregrinos, cales son as súas demandas, e o que queremos é que eses negocios que se creen nun futuro no noso Concello pois estén xa, de alguma maneira, alimentados co éxito. O Casal de Ferreiros acolleu hoxe a primeira xornada de emprendemento no Camiño, cita organizada polo Concello, en a que participaron medio cento de emprendedores e persoas interesadas nas oportunidades de negocio e emprego que ofrecen as variantes xacobeas que pasan por Poio. Están pasando por aquí centos de peregrinos, no mes de maio foron diariamente centos de peregrinos, estános pasando por diante da porta oportunidades de negocio que non podemos desaproveitar. Non só é negocio inmediato, sino que isto é un escaparate do Concello, da contorna, das empresas que estamos aquí, para que logo poidan repetir como clientes e sexan prescritos. Campañas de formación, espazo promocional en redes e no material impreso, axudar e axilizar os trámites ou a creación de puntos de atención ao emprendedor e ao peregrino son algunhas das medidas que se porán en marcha no municipio.
Creo que é unha oportunidade moi boa que teñen os emprendedores para xerar oportunidades de negocio neste entorno, atraendo turistas, xente de outros países que poden deixar un valor engadido na nosa contorna. A xornada completouse cunha mesa redonda na que participaron responsables de negocios na do Soabeiro do Camiño de Santiago, ofrecendo unha visión do emprendemento en primeira persoa. Esta fin de semana a hostalería do Grove enxalzará o bonito. Varios restaurantes do municipio ofrecerán diferentes preparacións con este peixe como protagonista nunhas xornadas organizadas por Engrobes. Para ir abrindo a boca, hoxe celebrouse unha degustación no Obradoiro de Hostalería da Lanzada, un acto no que se puxeron en valor os beneficios gastronómicos e saudables do bonito. Tatakiote matcha, tartar tex-mex, confeitado en aceite picante sobre gazpacho asado ou tai en leite de coco de curry vermello. Pratos ben diferentes, pero que compartiron ingrediente protagonista, o bonito. O interesante desto é que é verdad que o Grove é conocido gastronómicamente por moitos produtos do noso mar, das nosas rías, e nós o que intentamos un pouco é promocionar, ademais deses produtos que facemos xornadas ao largo de todo o ano, pois tamén produtos diferentes. Neste caso tocoulle o bonito porque nos pareceu un produto interesante, moi versátil e ademais con moitísimas beneficios para a saúde. No Obradoiro de Hostalería da Lanzada demostrouse esta versatilidade deste peixe, un xeito de abrir boca de cara ás xornadas do bonito que esta fin de semana se celebran en diferentes locais de hostalería do Grove, organizadas pola Asociación Engrobes. Os 7 restaurantes participantes van a preparar distintas degustacións. Por suposto, claro, o precio vai depender un poquinho do que se coma. Vamos a ter de todo un pouco. Se alguén quere vir a probar unha tapa ou un plato, pois a idea é ir a calquera deles, reservar e van a quedar moi sorprendidos porque a idea é facer cousas diferentes das que non estamos acostumbradas, pero moi exquisitas. E despois tamén habrá menús completos. As xornadas desenvolveránse os días 7, 8 e 9 e toda a información xa está disponible na Oficina de Turismo do Grove, na web de Engrobes e nas redes sociais da Asociación e das xornadas gastronómicas. A parte gastronómica completarase con música, animación e sorteos, propostas para dinamizar a economía local do Grove e desestacionalizar a oferta turística. Facemos promoción da gastronomía, do turismo e dos nosos comercios, en xeral, pois de todo o potencial que ten o Grove. A xente se anima a vir, por suposto se anime a probar as delicias que temos, tamén as nosas rutas, os nosos paisaxes, animamos a xente a vir, que iso é o que se pretende, e con elo pois axudamos os nosos empresarios, que en realidad é o que representamos. Outra das accións promocionais destas xornadas organizadas por Engrobes celebrarase este venres. O Catering Galicia na túa mesa encargarase de elaborar un menú saudable con bonito para a rapazada da maioría dos colexios do Grove. E máis de 30 establecementos participarán este sábado na noite aberta da Asociación Boirense de Empresarios. Ademais de descontos e sorteos, haberá durante toda a xornada espectáculos teatrais, obradoiros e animación de rúa. Todo listo en Boiro para acoller este sábado unha nova edición da Noite Aberta. 32 establecementos ofrecerán descontos aos clientes que por cada 10 euros de compra recibirán unha participación para entrar no sorteo de diversos agasallos na ruleta da sorte. E os negocios que participan, eses 32 negocios, van a estar señalizados cunhas bandeirolas rosas que poñen Noite Aberta para que todo o mundo sepa os que participan. Todos os tickets de compra que superen 10 euros teñen dereito a unha tirada da nosa ruleta, super ruleta da AVE, que vai a ter moitísimos agasallos. Temos balóns de playa, bolsas, palas, frisbees, está un pouco enfocada a época que estamos agora, que é o verán. Entonces, como dixen, todos os tickets superiores a 10 euros tendes dereito a unha tirada da superruleta que vai estar exposta na calle peatonal. Ademais das degustacións, sorteos e sesións DJ promovidas polos establecementos participantes, o Concello organizará tamén unha ampla programación con actividades culturais e obradoiros durante toda a xornada. Temos obradoiro de maquillaxe, temos obradoiro de verbas en galego, despois dos espectáculos Bichocas de Xarope Tulú e Elas de Berorrilo, todo isto entre as 11:30 da mañán e a 1 da tarde do sábado, e despois pola tarde temos a partir das 5 obradoiro de arte de letras, obradoiro de moldeado de Xisel, Moraima de Percubebés, Pepa Loba de Cris Collazo, Superhéroe de Fran Rey
Son Animal de Paco Nogueiras. É dicir, entre obradoiros e pezas teatrais, toda a tarde para os máis cativos, tanto na praza do Centro Social como na Rúa Tenencia. Os cativos poderán acceder tamén ao parque de hinchables que se instalará na Praza de Galicia, coas invitacións que entregarán os distintos establecementos. Black Eyed Peas é o prato forte da segunda edición do Festival Costa Feira. O evento recunca no Polígono de Nantes, en Sanxenxo, cunha ampla escolma de actuacións que se prolongarán do 24 de xullo ao 24 de agosto. Polo seu escenario pasarán, entre outros, Andrés Calamaro, Iván Ferreiro, Loquillo, Taburete ou Juan Magán. A organización asegura ter tomado nota dos erros da primeira edición cun reforzo do servizo de autobuses Lanzadeira para evitar os atrancos na autovía do Salnés. Hoxe quedou resolta a última incógnita que faltaba por saber do cartel do Costa Feira. A banda estadounidense Black Eyed Peas será a encargada de abrir o festival do Polígono de Nantes en Sanxenxo o 24 de xullo. Una banda americana que gracias a sus canciones convertidas en grandes éxitos se ha convertido en un grupo ya mítico en todo el mundo. La banda de la que hablo es Black Eyed Peas, que actuará con nosotros el 24 de julio en el escenario Costa Feira. Será la única actuación que realice en toda Galicia y una de las únicas 5 fechas que hará en toda España. Con eles darase o pistoletazo de saída unha xeira de actuacións que se prolongarán ata finais de agosto. Polo seu escenario pasarán Andrés Calamaro, Hombres G, Juan Magán, Iván Ferreiro, Los Secretos, Loquillo, Taburete ou Coquemalla e Sidecars, entre outros moitos. Ademais, na organización din que apostarán tamén este ano polo talento de proximidade. Este año contaremos como novedad con una gran lista de artistas locales que también consideramos prioridad que tengan hueco en nuestro festival para dar voz al talento local. Para esto, este año contaremos con un tercer escenario que será el primero en sonar todas las tardes del festival. Dende a organización de Inter tomado nota dos fallos da primeira edición, mellorando o recinto e tamén tentando evitar o colapso da zona e os atascos na autovía do Salnés. Para iso, preparan unha serie de liñas de autobús. Contaremos con un servicio de transporte privado para quien desee utilizarlo con trayectos desde el centro de Sanxenxo, Portonovo, Grove, Cambados. Y este año, como novedad, incorporaremos 2 líneas de larga distancia: Coruña-Santiago Costa Feira e Vigo-Pontevedra Costa Feira. O alcalde de Sanxenxo asistiu hoxe á presentación do cartel do Costa Feira. Telmo Martín defende que eventos como estes deben ser financiados pola iniciativa privada. Eu son dos que defendo que a música hai que pagala. Polo tanto, os festivales, non sei se ao mellor hai algún por cortesía gratuito, pagas a túa entrada e disfruta da música como debe de ser. Non se debe con cartos públicos estar facendo festivales con cartos impostos da xente. Os impostos están para outras cousas. Tamén destacan dende a organización o impacto que ten o festival na economía de Sanxenxo coa contratación directa por evento de 400 postos de traballo, a maioría da zona, así como a implicación de máis de 200 empresas locais de todo tipo. En Ribadumia xa está en marcha o mes da diversidade. A Asociación Gotas deseñou para este mes de xuño unha completa programación coa que reivindican respecto e tolerancia para o colectivo LGTBIQ+. As actividades arrancarán este domingo cunha andaina de convivencia polo río Umia. Por diante, propostas culturais e educativas que terán como prato forte a Ruada das Gotas o próximo sábado, día 15, cun xantar diverso e actuacións musicais para todos os gustos, con Alana, El Nido, Mondra e Señora DJ como principais reclamos. A bandeira da diversidade xa ondea na Casa do Concello de Ribadumia. O municipio enchese de cores durante este mes de xuño para reivindicar respecto e tolerancia para o colectivo LGTBIQ+, un mes que de novo a Asociación Gotas volve a teigar de propostas lúdicas e culturais. Un mes da diversidade cunha programación de actividades dedicadas a visibilizar, a naturalizar e máis a empoderar o colectivo LGBTIQ+. A programación arranca este vindeiro domingo cunha andaina de convivencia polo río Umia. Na parte máis divulgativa topamos unha charla sobre os recursos cos que conta o CIM para a atención ao colectivo ou un coloquio sobre delitos de odio contra as persoas LGTBIQ+, a cargo da Garda Civil. No eido cultural, un recital de poesía da man de Samuel Merino e Fernán Permuy. E na parte educativa, unha estreita colaboración cos colexios da vila, co apoio do CRA e tamén do Julia Becerra Malvar. Neste centro serán os propios membros de Gotas os que impartan un taller de educación en diversidade. Teremos no CPI Julia Becerra Malvar
un taller de educación en diversidade que se chama Co Respeto por Bandeira. Facémolo todos os anos e sempre ten moi boa acollida. Gotas quere contar tamén coa rapazada na fin de semana grande deste mes da diversidade. O sábado 15 a Ruada das Gotas botará a andar cun pasarrúas no que os nenos e as nenas tamén poden participar. Este ano vai ser moi especial porque vamos a contar ca AMPA do Julio Becerra Malvar, que nos van a estar acompañando. Para nós é importante tamén que veñan desde os pequeniños aos máis cativos pois nesta celebración. Sin dúbida porque estamos facendo un presente, pero tamén vai ser un futuro. Dentro desa xornada grande do día 15, mención a parte merece o xantar diverso, que inclúe tamén opción vegana. Sin dúbida tamén un dos momentos de máis convivencia, onde a xente pois a parte de comer tamén fala, pois entre elas hai diferentes cambios de opinións, conversacións moi bonitas. E a partir de aí, festa para todos, todas e todes, coas actuacións pola tarde de Bou, animación infantil das Titiriteiras e o Mamarra Show coa Kim Miller. A noite, máis música con Alana, El Nido, Mondra e fin de festa con Señora DJ. Esta é unha programación que levamos traballando durante un ano con moito esforzo, pero bueno, nós creemos que este esforzo ten o seu resultado, porque o que notamos, refiérome todas e todos nós, é que desde o 2018, desde que naceu a asociación, pois cada vez son máis as persoas que viven en Ribadumia, pois que se mostran a súa identidade de xénero e a súa orientación sexual de maneira libre. Todas estas actividades contan co apoio do Concello de Ribadumia. O alcalde salienta que cada ano Gota supérase facendo unha proposta aínda mellor que a do ano anterior. Cada ano pois hai que dar un paso máis precisamente para que pois a diversidade e as parellas pois teñan esa libertad que todos temos que buscar. Todas estas actividades do mes da diversidade son de balde, de acceso libre, agás o xantar, pero que hai que facer inscrición previa no teléfono 644 21 0024. E Boiro volverá a acoller este verán unha nova edición do campus de baloncesto do Obradoiro. A actividade que foi presentada esta mañá no Concello desenvolverase do 24 ao 28 de xuño. Boiro será de novo sede do campus de verán do Obradoiro. A actividade foi presentada esta mañá no Concello nun acto que contou, entre outras autoridades, co novo director xeral do club, Héctor Galán. O campus, organizado polo Obradoiro en colaboración co Club Santa Baia, desenvolverase do 24 ao 28 de xuño, en horario de mañá e de tarde. Irá dirixido a rapaces e rapazas de entre 6 e 18 anos. Son actividades muy importantes que enganchas con el final de la temporada, de la postemporada, que permites también que se mantenga la actividad deportiva, pero que también la combinas con ciertos días de diversión, ¿sabes? Una combinación de deporte, de diversión, de vacaciones, de limpiar un poco la cabeza después de una temporada y de un curso académico largo, que yo creo que a los chicos y a las chicas les viene fantástico y a nosotros desde luego también. Os adestramentos van ser de 10 da mañán a 1:30 da tarde, vai haber unha sesión de mañán, se vai parar para comer, logo pola tarde de 4 a 7, seguiránse cos adestramentos. Vai haber unha carga moi importante de técnica individual, certa carga de táctica e, como non, pois competicións para que os rapaces pois poidan aplicar esos coñecementos que acaban de adquirir as diversas competicións. Na presentación do campus participou tamén a directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, empresa que dende a primeira edición colabora con esta iniciativa, pola que xa pasaron máis dun millar de rapaces. Levamos 11 anos co campus Obradoiro Gealsa, no que pasaron máis de 1000 nenos e nenas por este evento, no que non só practican deportes, senón aprenden valores como compañerismo, traballo en equipo, e dunha forma divertida e cun equipo de primeira, como é o Obradoiro. Coa iniciativa colabora tamén o Concello, que pon a disposición da organización as súas infraestructuras deportivas. Segundo indicou o propio edil de Deportes, Marcos Fajardo, para Boiro é todo un orgullo poder apoiar este tipo de propostas. Esperamos que un ano máis, xa o número 11,
sexa un éxito deportivo, os rapaces disfruten, que disso se trata, pasen unha semana de deporte, de familia e de divertimento, porque para iso é o deporte tamén, para acercar a xente aquí ao noso concello, pasen unha semaniña aquí de maneira agradable, podan visitar os nosos establecementos, evidentemente hosteleiros tamén. As inscripcións xa están abertas. Para máis información, os interesados poden consultar a páxina web www.obradoirocap.com. Pois así rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.